Oreira é un rapaz que naceu e medrou nun pequeno barrio de Redondela, pero para o que eran moi importantes as temporadas que lograba pasar nas vacacións escolares na terra dos meus avós, que era ese triángulo máxico tan de Cunqueiro entre Meira, Ponte Nova e Río Torto. Cando cumplín 18 anos había que escoller unha carreira e acabei escollendo Historia, sen saber moi ben que quería facer, pero tendo moi claro as cousas que me gustaban e as cousas que non. Así que foi unha carreira que fixen con moito gusto. E cando a rematei, pois decidín iniciar a dúas vías, por unha parte o curso de adaptación pedagóxica, por se un día fixera oposicións, que era algo que non tiña en mente, pero que ao final se revelou fundamental, ou útil, polo menos, e por outra parte os traballos de doutoramento, que foron os que me levaron a, durante varios anos, dedicarme á investigación, á arqueoloxía, e tamén nun tramo final, xa mentres preparaba oposicións, traballei nun despacho notarial. Ata que en 2008, por fin, pois aprobo a oposición e desde entón son profesor de Historia en secundaria e bacharelato. E xa desde o 2012, pois son profesor no IES Sampaio de Tui. E bueno, son xa 12 anos de percorrido como profe, pero 12 anos nos que a verdad me sigo sentindo super motivado, super a gusto traballando con alumnos. Tiña certa experiencia como poñente, como conferenciante, non é que fixera moitísimas, pero bueno, durante a miña etapa como investigador ou arqueólogo, pois cada ano mellor pois caía unha, dúas, tres conferencias e era algo co que me sentía moi cómodo, que creo que se me daba razonablemente ben, pero como profe non tiña experiencia, porque nin fixen sustitucións, nin traballei nun centro privado. Digamos que eu creo que quizás sempre estuvo aí, pero a chispa que me fixo darme conta de que me quería dedicar a isto foi algo moi casual, e é que un profe do meu antigo colexio, sendo director, pois houbo dunha publicación que eu fixera dun tema etnográfico ali no Concello de Redondela. Entonces me chamou para que fora aos rapaces a darlle unha charla sobre eso, do que eu investigara. E ese día, nin siquiera foi a charla, ese día as sensacións que eu tiven ao entrar nese ambiente escolar, nese microcosmos que creo que tiña un pouco olvidado, os cheiros, os estímulos visuais, o bullicio, a vida que ali latexaba, creo, non sei, me parece que todo eso foi o que eu salín dali pensando que creía que podía ser moi feliz traballando nun sitio así. E así que nada, compaxinando o traballo e o estudio, a partir dese momento insistín ata que a terceira foi a vencida e bueno, aí estamos. Bueno, pois a min gustame moito ir a clase con todo moi preparado. Non sei, creo que as clases saen mellor cando tes a estructura desa sesión moi definida. Entón, digamos que eu reparto a preparación da clase antes de ir á aula en dúas partes. Unha representaría o 80%, sería a parte máis grosa, e consistiría en preparar os contidos, os materiais, un pouco en definir que é o que teño que ensinar. E ese 80% o adoito preparar con varios días de antelación ou repasalo como un pouco a tarde anterior. Pero despois hai un 20%, que parece unha porcentaxe mínima, pero, sen embargo, vai a ser a determinante, un 20% que consiste en como tender a trampa. Como tender a trampa didáctica na que queres que caian os teus alumnos. Digamos que sería xa o definir como vou a ensinar, de que maneira original vou a enganchar a ese alumnado para que me siga. E, bueno, ese 20% suelo preparalo, a mí me funciona mellor, polo menos, preparalo na inmediatez da clase. Entonces, o que suelo facer é erguerme 2-3 horas antes do momento no que me teño que ir ao instituto, porque nesas 2-3 horas donde mellor me sale o preparar moi ben a conciencia ese como o vou a ensinar. Trato sempre de que haxa un inicio inesperado, motivante, pode ser unha pregunta, pode ser unha noticia, pode ser un fragmento dun vídeo, poden ser moitas cousas, pero sempre se trataría de romper un pouco a dinámica, a rutina
de como suelen empezar as clases para eles durante a mañá. Despois, desenvolver sobre ese algo inesperado, xa debidamente debatido e exposto, pois desenvolver o que toque, a explicación, a actividade, o xogo, e finalmente rematar con algo que redondee, que xustifique claramente para eles a conveniencia de aprender eso que acabamos de aprender, ou ben que lles axude a fixalo na memoria, que pode consistir nun xogo, ou pode consistir pois nalgo inesperado que lle dá redondez, que lle dá, que termina de, como digo, de justificar eso que acabamos de explicar. E bueno, ao final deste 20% que representa como vou a ensinar, é do que depende que eu retorne a casa feliz, porque eles o foron, é dicir, porque eles disfrutaron ou foron impactados durante esa clase, ou que retorne cabreado conmigo mesmo e con sede de vinganza, o que significará pois que esa tarde toca traballo. Para min está claro que, sobre todo basándome na miña experiencia como alumno, que non hai unha única razón, senón que máis ben un conglomerado de ingredientes, non unha mestura de ingredientes. Non sei, creo que por unha parte a mí me axuda, nese sentido, o feito de que teño moi presente como era ser alumno e que tipo de profesor me gustaba e que tipo de profesor non me gustaba, non? Gústame moito por eso explicar pois de forma original, utilizando moitos exemplos, diferentes ademais, e comparando moito co que eles coñecen. Me preocupa moito saber o que eles coñecen para desde aí intentar engadir o que teñen que pasar a coñecer novo, non? E, non sei, trato de acompañalo todo sempre cunha componente lúdica. Creo que de vez en cando, non é para todos os días, pero de vez en cando introducir algo novidoso, que teña normas ou reglas ou obxectivos similares ao do xogo, con concursos. Teño un concurso de películas que fago desde hai 8 anos, que é o concurso Cine e Historia, e que é algo que xenera moita motivación, só fago unha vez ao ano. Non sei, creo que a componente lúdica axuda. E despois, por último, está o que engado ao tempo con eles na clase, non? Digamos, o que fago maiores fora da aula, pero pensando neles. Entonces, por aí, eu creo que entra factores que ao final son tamén moi relevantes ou que les valoran moito, como a miña presenza en Instagram, que é a súa rede, e que me serve para estar onde eles están, ou, por exemplo, a serie de podcast que creei para explicarlles historia, para axudarlles, para explicarlles a historia de España de segundo de BAC, de tal modo que les poden escoitar cada unha das respostas ás preguntas que poden caer, cando queren, onde queren e cantas veces queren. E, bueno, considero que todo este conglomerado de ingredientes, ao final, é o que fai que os alumnos pensen en ti como un profe entregado ou que a eles les gusta valorar. Permíteme facer unha pequena pausa neste vídeo para comentarche que case o 70% das persoas que o estades vendo non estades aínda suscritas á canle. Así que se che está gustando o vídeo, suscríbete e activa a campa de notificacións para que YouTube te avise cada vez que publique un novo vídeo ou directo. Pois, a ver, ante todo, paixón. Ganas, moitas ganas de facer o seu traballo, paixón polo seu traballo. E, en segundo lugar, empatía. Empatía porque tes alumnado moi diverso, cada un da súa casa, cada un coa súa mochila, e ao final tes que ter esa capacidade para lograr chegar a todos ou polo menos intentalo. Claridade, porque explicar claro é fundamental nun profesor. Creatividade, porque non basta contar ganas, podes ter todas as ganas do mundo, pero despois nas clases tes que lograr ser creativo, tes que lograr sorprender. Humildade, para recoñecer que non o sabes todo. Honestidade con eles, é dicir, ter os valores que tú te esforzas en ensinarlles, ademais eles o captan ao bo cando non eres honesto. Rigor, porque tes que ensinar, obviamente, con rigor. Xustiza, tanto no trato persoal, na resolución de problemas na clase, como tamén na avaliación, obviamente. E, en definitiva, entrega absoluta. A disponibilidade total, que hoxe en día é posible, é moi valorada no alumnado.
Bueno, pois Instagram foi o maior descubrimento que creo que fixen como profesor fora da aula. Aparentemente unha rede social máis, unha rede social que pon o acento no visual, moito máis do que fan Twitter ou Facebook, pero en realidade Instagram é como unha navalla suiza, está chea de gadgets que debidamente utilizados poden ser ferramentas didácticas potentísimas. Despois ten unha vantaxa esencial, que non ten nin unha aula virtual, nin ningunha outra rede social, que é que che permite estar na praza na que eles botan, pois, o maior tempo posible do día, porque eles ao final o que fan é relacionarse a través de Instagram casi tanto ou máis que a nivel presencial. Entonces, se ti aceptas os códigos, se os sorprendes, te acaban aceptando a ti tamén, pasan a seguirte e empezas a xerar unha comunidade cos teus propios alumnos, pero nun ambiente distendido, informal, que eles non perciben como de traballo. Entonces ese estar onde eles están xa é a primeira vantaxe. Pero falaba de que é unha navalla suiza con gadgets. Que gadgets? Pois, por exemplo, as publicacións que quedan no teu muro, o feed, ou os post, como se dice habitualmente, pois me permiten facer o que eu faría antes con un blog, no? É dicir, me permiten achegarlles momentos da historia, efemérides, historias nosas de clase, suxerencias de películas ou de lecturas, non sei, cousas que me parece que a eles les poden interesar, as publico en Instagram mediante un post. Despois uso as historias ou stories, que son publicacións que duran 24 horas e a partir de aí se esfuman, pero que son moi visuais, moi fáciles de ver. As utilizo para sorprendelos, con preguntas curiosas, para facerlles enquisas, non sei, para cousas así máis inmediatas. Despois utilizo a mensaxería directa con eles, porque unha vez que me siguen, para eles, unha vez que teñen unha dúbida, é super fácil contactar comigo a través desa mensaxería privada e directa de Instagram, de tal modo que me chega unha dúbida e eu podo responder por medio dun texto ou dunha nota de voz sen nin tan sequera darlles o meu número de teléfono. Entón, ao final, é unha forma cómoda para eles e para min, moito menos invasiva que o WhatsApp, e que nos permite estar en contacto pois moito máis aló do tempo disponible que temos na aula. E finalmente fago directos. Os directos, pois como a súa propia palabra indica, é unha emisión que ti fas en directo e a que eles se poden sumar. Entonces, bueno, cando mo piden, empecéi facendo directos como unha proposta miña, a verdad, para repasar na noite antes dun examen. Entonces o exercicio consistiu en quedar no día antes, a unha hora determinada, entón eses alumnos coa materia estudiada se conectaban e eu o que facía era responder as súas dúbidas, preguntas, ou repasábamos xuntos esa materia que tiñan o día seguinte. Para eles foi algo, para eles e para todo o público que accedeu, foi algo como moi inesperado, que non viran nunca a un profe pois utilizando un directo de Instagram para esa finalidade e que lles encantou, tanto é así que a partir de aí pois se converteu nun fixo, no? E, bueno, no meu caso non teño moito problema para facelos porque dou clase en segundo de BAC, todo o mundo ten Instagram, non hai ningún solo alumno que non o teña, e entón, ao final, pois nese sentido é unha ferramenta útil para todos, non? Para min nunca foi un debate. Eu, por unha parte, pensaba que podía ser pedagóxico que estivera nas redes, e, por outra parte, podía ser para min un recurso moi útil, un recurso a maiores para chegar a eles. Entón, creo que estando nesas redes, multiplicamos as posibilidades de chegar a eles. E creo tamén que usándoas nós, de alguma maneira, estás contribuindo a ensinarlles a eles a utilizalas dun xeito responsable. Porque ti o fas, non? Teñen o exemplo de como se utilizas ti. E, por último, tamén lles diría unha cousa, isto sí que é algo que me gusta decir. Sen blog, sen redes sociais, sen Instagram, teríame perdido interaccións co meu alumnado, ou con xente que non o é, pero que tamén son alumnos, mensaxes de alumnos, de familias, de xente que sigue o teu contido, que supuxeron momentos dunha felicidade impagable. De verdade, vos lo digo, pero moreas, ademais de mensaxes, que chegaron por aí e se non o tuveran non terían chegado, estou absolutamente seguro, vos lo prometo, momentos de felicidade impagable. E chegan precisamente pois porque esa presencia túa en redes fai
que teña unha canle de comunicación contigo que é inigualable. Pois eu levaba xa varios anos querendo facer podcast. De sempre me encantou a radio, aprendín moitísimo escoitando e xa era un potencial usuario de podcast, non? Claro, eu descubría escoitándoos que fronte a YouTube tiña unha vantaxe potentísima, que era o feito de que non necesitas estar sentado diante dunha pantalla, ou deitado, ou diante dunha pantalla, en todo caso, estático, para seguir eso que che están contando, non? Tú pos os cascos e mentres fas algo, escoitas, entendes, aprendes, lembras, memorizas, é dicir, che permite facer máis cousas ao tempo que estás escoitando e aprendendo. Entón, finalmente empecé o curso pasado, en setembro, cando empezou o curso, e acabei en xullo, a nada da Sabau. Chamei este proxecto Somos Historia, Historia de España para segundo de BAC e selectividade, e o que fixen foi, a medida que ia explicando o temario na aula, pois ia gravando e publicando un episodio. E ao final o que saía, é dicir, o proxecto consistía en publicar 42 episodios, tantos como preguntas poden caer no exame de historia da Sabau. Entón, cada episodio era unha resposta a esas posibles preguntas, co mesmo título, sempre usando as orientacións publicadas na Ciuga, con linguaxe sinxela, pero técnica, obviamente, con algún audio original e inesperado para introducir sempre algo novidoso en cada podcast, e tratando de limitar esa explicación informal, coloquial, cercana que eu faría nunha clase a un tempo curto, dunhos 15-20 minutos aproximadamente, se ben houve algún que foi imposible reducir a menos de 30, os do século XX en concreto. Pois en a que non o coñezo persoalmente, gustaríame que entrevistases a Xacobe de Toro, que é profesor de Bioloxía e Xeoloxía, creo que sigue traballando no IES de Malpica, e que estivo tamén nominado polo seu alumnado ao Premio Mellor Docente de España, e ademais logrou quedar quinto, o sea que moi meritorio, e ademais obtivo outros premios pola súa innovadora forma de traballar, de propoñer as clases ao seu alumnado. Entón, me parece unha persoa superinteresante a que me gustaría coñecer, e desde aquí aproveito ademais para felicitalo. Mais que unha pregunta concreta, me encantaría escoitar o que ten que contar, non? As experiencias que viu, ou as cousas que máis lle funcionan as que non, ou como propón el as clases, non? Que xa digo que intúo que o fai dunha maneira moi especial. Nada, a ti, Pablo, agradecerche moitísimo, tanto a ti como aos teus seguidores, o interese por entrevistarme, e espero que pasaseis un rato agradable e que vos resultase de interese. Bueno, desde logo quedo a vosa disposición, e aproveito para, xa digo, para dar vos as grazas e para mandarvos un saúdo afectuoso.